eu son Merlín. Coido que escoitastes falar de min. Acerto. Vostede é o mago amigo do rei Artur, verdade? Son Merlín e Lucía, personaxes do libro Destino Lugo que a Deputación achegou ao alumnado da provincia para dar a coñecer os seus recursos turísticos. E conocer a nosa cidade para poder falar, se vamos de viaxe, falar ben dela, dar a coñecer a xente de fora. Coñecemos pouco, pero hai moitos sitios moi bonitos en Lugo, como costas, mais en museos tamén podemos ir a ver. O presidente da Deputación, canda alcaldesa de Lugo e a deputada de Réxime Interior compartiron cos estudantes e profesores do Instituto Ángel Fole a última xornada do taller escolar de turismo. Unha actividade importante acercar aos rapaces ás autoridades do turismo, non? E sobre todo do turismo de proximidade. Por qué? Porque eso significa que a xente se move pola provincia, que os recursos da provincia se quedan aquí e que contribuyen, polo tanto, á dinamización económica. Entón, se trata de cuidar o noso patrimonio, a nosa riqueza, a nosa historia, porque tamén hai que cuidar o inmaterial, todo o patrimonio inmaterial que temos, e poñelo en valor para que non só preservemos, sino que sexamos capaces de deixar ese legado e melloralo ás xeracións futuras. Na semana escolar, dedicada este ano ao turismo sostible e de proximidade, participaron 5.000 escolares e 300 profesores de 74 centros de preto de medio cento de concellos da provincia. E eu creo que, por tanto, foi unha actividade moi atractiva e que os colegios, me acaba de decir a directora do Ángel Fole, que están moi contentos e, ademais, non só van a limitar esta semana, senón que van a durar actividades hasta o final de curso. A través dunha historia teatral, os nenos fixeron unha viaxe pola provincia sen moverse de cada seu pupitre.